As neuronas. As células nerviosas ou neuronas, material do noso cerebro e do sistema nervioso. Todas estas células xa as posuímos cando nacemos, e o seu incremento parará ao pasar un ano. Son as únicas células do corpo humano que non se renovan. Aínda así, as súas ramificacións non deixan de estenderse. Na cabeza dun alfinete caben 100.000 neuronas, e para escribir o número das súas combinacións posibles, farían falta varios milleiros de ceros. Querédelo intentar? Cales son as súas funcións? Percibir o mundo exterior e fornecernos datos del. Regular, armonizar, coordinar o funcionamento perfecto do noso interior, o corpo humano. O interior dunha das células nerviosas mentres traballa. E logo que hai novas do exterior. Veña, hai que transmitir. Hai novas do exterior. A ver, pouca cousa. Que Que me non diga nos algo. gusta o po, quítanos un pouco o alento, minucias, a verdade. Que cansazo. Que? Calor, vaya. Transmitide. Cales son as informacións que temos? A 77 informa de que o polle resulta desagradable, xefe. Que facemos agora? Transmita que está nun nivel soportable, que aguante un pouco. A 8030 sinala tamén un pouco de acoramento. Non pasa nada, é normal cando se corre. A ver, eu non estou de acordo. Teño unha información da gorxa, está moi seca. Vai durar moito esta cháchara. Pois a min informan os pés que os molestan os cordóns dos zapatos. Que esqueza todo iso. Eu digo que me pica a pel dos pés. Non podemos pedir unha pouca saliva para a gorxa. Ou unha pouca tose para aclarar. Non sei se valera de moito. Pois eu digo que sí. Decididevos que imos botar raíces aquí. Pidamos que vaya máis a modo. Que trague e xa lle pasará. Estes rapaces novos non se dan amañados sós, para algo estamos nós. Pero mire, vostede non está aquí para criticar, está aquí para coordinar. Pois algo Hai que facer, porque se non facemos nós. Non se pode dicir que anden apurados, Despois tócanos a nós recuperar o tempo perdido. Que? Escoitade, a nosa célula recibe continuamente procedentes do exterior aproximadamente 30 millóns de informacións e como sigamos así non damos feito. Suxeriches ti unha pouca tose para aclarar a gorxa. Se avaliamos o número de votos, os votos a favor son maioría. Eu propoño ademais unha lixeira aceleración do corazón. Para min é o único xeito de proceder ben e pido unha vez máis que se faga unha avaliación do número de votos que apoian a miña proposición. Damos orde de tose reflexa e de aceleración do ritmo cardíaco e execución. Vai, sen tempo non era. O problema está resolto. Quero que se decaten de que nós, entre a entrada e a saída dunha información, temos que poder atopar todo o saber, toda a memoria, toda a sensibilidade que desde sempre nos honran a nós e ao noso gran conxunto. O cerebro, señores. Non sería comprensible que alguén negase esta evidencia. Transportadas polos nosos rápidos mensaxeiros, as informacións circulan dunha célula a outra. Oh! A ver, sabes cal é o camiño, non? A bufé, vou todo seguidiño ao simpático. Xa se amañarán eles. Que se amañarán? Hai que asegurar a remuda. A remuda? Ata o corazón, e ti sabes para onde vas? Sí, claro. É evidente que sei para onde vou. Mira ti que pregunta. Escoita, pillabán, vouche aprender unha cousiña. Mira que sorte tes. A tose é un reflexo, así que tes dereito ao atallo. Polo atallo, sí, polo atallo. A ver, iso non che ensinaron? A tose é un reflexo, así que tes dereito a ir ao centro de mando sen pasar polo cerebro. No primeiro cruzamento á dereita pasas polo arco reflexo. O arco reflexo? Pois claro, onde terei a cabeza? Estes rapaces de hoxe son imposibles. O único que saben facer é correr e correr.
correr como se non houbese máis nada nesta vida. Están tolos. E o respecto da prioridade? A ver, que horas son estas de chegar? Sinto moito, xefe, pero eu non fixen nada. Chegaron eles onde a min, por diante, por detrás, á dereita, á esquerda, por riba, por baixo, total que me rodearon, envolveronme, esmagáronme. Isto xa é demasiado. Vide por aquí vos. Moi ben. Alto! Adeus, amigos! A mensaxe é nós! É nós! Hai un tolo que se nega a pasar a remuda. Todos nas vosas posicións para interceptalo. Neurotransmisores cara aos músculos intercostais e pectorais para ordenar a tose. Veña. Moi ben, misión cumprida. Non creo que tardase moito. Todo o máis unha centésima de segundo desde que saín. Ai, pero que ben o pasamos, E sen empuxar, non esquezades que cada un de vos é unha chave única que se corresponde cunha única fechadura. ¡Vamos, vamos! ¡Aguanta! ¡Deja pasar! ¡Corre, Sen empuxarvos, non esquezades que cada un de vos é unha chave única que se corresponde cunha única fechadura. Oh, pero non podes empuxar así. Vai a educación. Xa debe pasar. Estamos esperando. E eu onde vou? Onde é o meu sitio? Xa comeza o balbordo outra vez. A ver, é importante que pasen as informacións.
chores. A ver, unha para ti. Grazas. Ai, grazas, señor. Alto, tranquilo. Ese daí é para min. Teño que ir pola vía reflexa. É o meu camiño. Xa, pero eu tamén teño que ir pola vía reflexa. Ai, xa sei, vou atrasado. Último en sair, primeiro en chegar. Ese é o meu lema. Sabe por onde ten que ir? Seino perfectamente. Atallo pola vía reflexa. Directo á medula espiñal. Orde de tusir, transmitir impulso aos músculos intercostais, execución inmediata. Atención, aquí non admitimos nada máis que acetilcolinas, nada máis. Orde de interceptar todos os intrusos. Non, vos non. Vide por aquí, por aquí. Deixádeme pasar. Eu fago o meu traballo igual cos outros. Orde de tusir a punto de ser transmitida aos músculos intercostais. Orde recibida e transmitida. Que sorte temos, hoxe hai menos que levar. Sí, pero de calquera xeito hoxe non me sinto ben, amigo. Ui, como pesa. Pero o caso é que isto que levamos é oxíxeno, entón, por que respiro mal? Sí, xo vexo, hai fatiga no aire. Deberían reaccionar os de arriba. Non o entendo. A que se dedican? Hai Non que hai tomar tempo unha que decisión, perder. señores. Pero que pasa aquí? Que problema hai, É que correr cansa. Habería que aumentar o caudal do oxíxeno. E para iso hai que acelerar o corazón e a respiración. Pero a ver, as ordes xa saíron, non? Sí. Claro que sí. Veña, hai que comprobar a causa do atraso. Pero aquí non se pasa. Dígolles que teño unha mensaxe para o corazón. Eu dígolle que non vai ir ao corazón. O corazón ten o seu propio sistema nervioso e as ordes deben pasar polo simpático. Estoulle dicindo que... Basta de discusións, por favor, e andando dereito para a medula a nivel torácico, entendido? Mensaxe do cerebro aos centros nerviosos do corazón pola vía simpática. Ai,
Acelerar o ritmo cardíaco e pasar do 85 a 110 pulsacións por minuto. Execución! A ver, os de atrás, un pouco de brío. Veña, veña, veña. Os vehículos lentos pola vía da dereita. Son as normas desta ruta, entendido? Mellor así, Ocorreuseme unha idea moi divertida. A dor! Hai que dar paso ás mensaxes de dor. Prioridade absoluta. Esta vez vimos. Están tolos, de veras. Tolos de todo. Son os da dor, xefe. Os mensaxeiros da dor. Non poden esperar. Que fai? Espere aí! Non teño tempo, é unha urxencia. Pedriño! Xa vai pasando a dor. Pensei que vostedes... Sí, doe moito. A tibia é unha zona sensible, é certo, pero dar aviso de demasiada dor é inútil. Hai que calmarse un pouco. Xa nos botaron outra vez en cefalinas. Impídennos facer o noso traballo. Os que imos nas motos tamén temos dereitos. Reducción de velocidade na vía delta. Actuamento importante no túnel da medula. Non fomos nós, non fomos nós, non fomos nós.
non lle hai que facer. Que ben senta descansar un pouco. Sí, senta moi ben descansar. Estou de acordo, sí. Senta moi ben. Non sabedes ata que punto, pero debedes saber que circulamos polo corpo á velocidade dun bólido de Fórmula 1. Con noso tamaño, dadesvos conta. E a maior parte dos nosos percorridos efectúanse nunha centésima de segundo. Non está mal, non? Ben merece un descansiño, non vos parece? Non, diso nada. Veña, andando, a traballar. Veña, o descanso non é bo para todo o mundo. Pois si, debedes saber que para o sistema nervioso non hai descanso nunca. Sempre hai algunha tarefa que cumprir, sentir, ver, oír. En resumo, percibir o mundo exterior e analizar as informacións recibidas. E tamén, claro, facer que reaccione o corpo segundo máis lle conveña ou mellor, da forma máis intelixente. Fixadevos, mirade. Bravo, Moi ben. Moi ben, sí, señor. Moi ben. Oh! ¡Caramba, qué maravilla! Muy bien. ¡Bravo! Sí, señor. Bravo. Bravísimo. Tens que engadirlle un diante do nave ti tamén. Ahí estás, tío. Así se fai. Sí, señor. Bravo. ¡Caramba! Bravísimo. Así se fai, sí! Bravo. Propóñome demostrarvos que o podemos facer moito mellor. É iso que quere dicir. Ignorante. Co cerebro podemos facer iso. Ou iso. Ai! E tamén iso. Sí, en fin, todos nos podemos equivocar, non? Despois das naves, o cinto solar. Oh! Sí, é unha parte infinita do que podemos facer, pero, ademais... Ademais... Ou tamén... E tamén... As neuronas do cerebro, centro de mando dos nosos comportamentos, das nosas sensacións, das reais. E dos soños, dos sentimentos, da creatividade, da personalidade. Todo iso pode non ser máis que produto da química, da combustión que fan estas neuronas, da glicosa, dos aminoácidos. A cuestión segue aberta. A verdade é máis que extraordinario todo o que fan as neuronas, todo o que fai o cerebro. Así que vós, que tedes un cerebro, pensade en todo o que podemos facer, o mellor e o peor. Pensade, meus nenos, pensade. Voici la vie, la belle vie qui s'écoule sereine. Relevons le défi d'en faire rime à la joie. La vie.